Lembrade que cando estudamos as capas da atmosfera, buf, iso onde vai, verdade? Nos primeiros capítulos, dixemos que na estratosfera se localizaba unha capa fundamental para o seu movimento da vida do planeta, que era, lembrades, a capa de ozono. Non é unha capa gasosa propiamente dita, senón máis ben unha zona da estratosfera onde a concentración do ozono é máis elevada. Lembrovos algo que xa dixemos. O ozono protéxenos das radiacións ultravioleta prexudiciais para a vida. Polo tanto, a súa desaparición non é unha nova nada boa. E isto é o que estaba acontecendo. Os principais responsables da destrución progresiva da capa de ozono son os CFCs, tamén chamados gases fluorocarbonados. Estes están presentes en refrigerantes de frigoríficos e aparatos de aire acondicionado, nos aerosóis e como axentes produtores de espuma. A zona máis afectada pola destrución desta capa é a Antártida, onde cada primavera se reabre un burato no ozono, debido á contaminación do home. Se non hai capa de ozono, ou esta é moi estreita, os rayos ultravioleta, que son nocivos para os seres vivos, chegan á superficie da Terra causando mutacións e morte. En todo isto hai unha boa nova. A nivel mundial puxémonos todos os países de acordo e este burato estáse recuperando grazas á prohibición de empregar ditos gases. Na actualidade, pase niño, vaise rexenerando. En 1976, os investigadores descubriron índices anormalmente baixos do ozono na Antártida, o cal preocupoulles bastante. Varios investigadores propuxeron os gases CFCs ou clorofluorocarbonados como culpables. Estes gases, presentes nos refrigerantes dos frigoríficos e pulverizadores ou sprays como a laca, limpadores, etc., son inactivos nas capas baixas da atmosfera onde nos vivimos. Pero, cando chegan á capa do ozono, reaccionan con el e destrúenlo. Por unha vez, a comunidade científica internacional actuou unida e nos seguintes anos sustituíronse os CFCs por outros gases, aumentando así a concentración do ozono e reducindo o chamado burato na capa do ozono. Actualmente, hai unha melloría e estáse a recuperar. A zona de maior concentración do ozono é de 2 a 8 partes por millón. Se unísemos todo o ozono da capa e o puxésemos a presión atmosférica, é dicir, a nivel do mar onde nos vivimos, é dicir, moito máis xunto, formaría unha capa diso 3 milímetros, unha cousa, unha minudencia así.